correntes mariñas están causadas polos ventos dominantes e polas diferenzas de densidade da auga. As causadas polo vento son as correntes superficiais. A acción destas correntes maniféstase cun transporte continuo de materiais. A súa acción realízase en dúas direccións en relación á liña de costa, unha perpendicular e a outra paralela. O transporte de materiais perpendicular á costa é provocado polas correntes de marea, orixinadas polo fluxo e refluxo desta, e pola corrente de resaca, que é en sentido oposto á costa. O transporte de materiais paralelo á costa é realizado polas correntes de deriva litoral. Estas fórmanse cando nas costas de trazado rectilíneo o vento dominante é oblicuo. Deste xeito, orixínase unha corrente paralela que transporta os sedimentos, normalmente areas, capaces de orixinar barras ou frechas. As correntes profundas débense aos cambios de densidade da auga mariña por mor da súa temperatura e salinidade, así como ao movemento de rotación da Terra. Son grandes masas de auga que se desprazan polos océanos, movéndose no sentido das agullas do reloxo no hemisferio norte e ao contrario no hemisferio sur. Existen correntes frías e quentes que inflúen decisivamente no clima, na pesca e na navegación. Por exemplo, a corrente cálida do Golfo dulcifica o clima do oeste europeo no inverno. Desde tempos remotos, as civilizacións investiron tempo e esforzo en estudar e entender o mar co fin de coñecelo e aproveitalo en aras do progreso. Descubrimentos médicos, científicos e tecnolóxicos teñen a súa base no medio mariño e non podemos esquecer que máis da metade da poboación mundial vive preto do litoral e aprovéitase dos seus innumerables recursos.